Pasouche algunha vez iso de notar alguén bispillando no teu móvil sen ningún disimulo? Pois traeche un móvil feito por e para ti, o Samsung Galaxy S26 Ultra e a súa pantalla de privacidade. Actívala e non verán absolutamente nada, nin no bus, nin nunha terraza, nin cando tes alguén pegado ao lado. Pero ollo, porque isto non queda aquí. Pantalla AMOLED xigante de 6,9 pulgadas QHD+, 120 Hz e ata 2600 nits. Cun brillo brutal, vese perfecta en calquera situación, incluso gozando dun día de sol e praia. E a cámara, aquí ven o bo. Sensor principal de 200 megapíxeles, máis detalle, máis luz, mellores fotos de día e de noite grazas a Nitography 2.0. Ademais, tamén ten zoom por 100 que chega lonxísimo sen perder calidade. Só ganas de probalo nas noites de verbena este verán. É un asistente de fotografía que mellora todo sen que teñas que tocar nada, con todas as súas funcións de IA. Potencia de sobra co seu procesador de última xeración e a IA integrada. E olliño o seu S Pen, co que vas poder ser máis preciso en todas as tarefas que queiras facer. Pero isto non queda aquí, porque conta cunha batería que consigue cargar un 75% en só 30 minutos. En resumo, un móvil potente co que farás fotazas, unha batería de carga rápida é algo clave. Privacidade de verdade. Garda este vídeo e compárteo para que todos saiban que xa temos o novo Samsung Galaxy S26 Ultra no noso catálogo.